Os veciños da parroquia de Cures, en Boiro, levan tempo demandando a conexión das súas vivendas á rede de saneamento. Hai uns 5 anos, aproveitando a pavimentación de varios dos camiños da aldea, executáronse tamén as canalizacións de auga e sumidoiros, pero seguen en desuso. Temos o alcantarillado posto, o que nos falta é solamente enganchalo para Boiro, pero din que para Boiro que non poden metelo porque teñen que meter motores, entón falaban de facer unha fosa séptica aquí. Non vemos solución de fosa séptica nin de alcantarillado para Boiro. E nós o queremos é iso, sanear as aguas casualmente, porque se nos van a contaminar a fontes. Unha fonte que temos aí que nace arriba, máis outra arriba, vanse nos a contaminar. Que xa se contaminou unha no medio da aldea. Protestan tamén porque, ademais de carecer do servizo, tiveron que pagar a metade da instalación, o que consideran un agravio comparativo cos residentes de outros núcleos que si dispoñen de infraestructuras hidráulicas financiadas pola Administración. Realmente o alcantarillado vamos pagar mitad e mitad, que xa nin o Ayuntamento se vai facer cargo de todo ese saneamento que realmente debería de encargarse supuestamente o que ven sendo o Ayuntamento, porque é unha cousa que ao larga depois nos vamos a ter que pagar por ese saneamento. É dicir, se eles non aportan todo o que deberían de aportar, depois tamén deberíamos de estar pagando tamén solo tamén a mitad. A ver, se vamos a mirar, non nos vemos logo que como que aquí somos unhas aldiñas olvidadas e que non lles importamos. A falla de saneamento non é o único motivo de queixas por parte da veciñanza, que reclama tamén a limpeza e instalación de máis contedores para a recollida selectiva do lixo. Vedes como están eses cubos de basura, polo menos cando veñan recoller a basura, o que lle caia aos que recollan, que o limpien, porque eu e máis un veciño estamos fartos de limpiar o que tiran os que recollen a basura. Pareceme, non sei, un pouco indignante, porque además enfoquen aí e miren como está, dá vergonza. Os contenedores límpianos cando os limpian, límpianos o día da festa, para que cando pasen por aquí todo está perfecto, de ano en ano. Aquí temos que botar a basura toda xunta, é dicir, que aquí ni sequera podemos facer o tema reciclaxe, porque xa lo temos os contenedores verdes, entonces en que contenedor botas cada cousa? Nada, todo vai na mesma bolsa e eles se ten que aquelar. Con respecto á falla de saneamento, o Concello de Boiro aclarou que a situación de Cures repítese en outros núcleos do municipio afastados xeográficamente da depuradora de Cabo de Cruz. A conexión á rede xeral sería inviable dado o elevado custo da execución e mantemento dos pozos de bombeo, polo que están a estudar sistemas de depuración alternativos. Un dos máis efectivos é a execución de mini depuradoras nos propios núcleos, sistema que está a dar moi bons resultados nos concellos nos que xa se ten implantado. O concelleiro de Obras informou que xa se está a traballar na redacción de 2 proxectos para Cures e Landeiras que se financiarán con cargo ao remanente de tesourería.